Bueno, pues seguimos ya con la última comunicación, que corre a cargo de Beatriz Liz, que es historiadora del arte, comisaria de exposiciones. Desde el año 2004 realiza su actividad en diferentes centros museísticos y empresas privadas de Galicia y colabora especialmente con el Museo Municipal de Vigo, Quiñones de León. También en el ámbito de la investigación colabora junto con otros investigadores en torno a la historia de la ciudad de Vigo, de su patrimonio histórico-artístico. Se centra sobre todo en la recuperación de memoria histórico-artística de la ciudad y realiza como comisaria exposiciones en instituciones como, por ejemplo, la Casa de Artes en el Museo Municipal de Vigo, la Pinacoteca Francisco Fernández del Riego, que es justamente la institución que viene hoy a hablarnos, con el título de su comunicación es Los artistas del exilio en la colección del Museo Francisco Fernández del Riego. Gracias, Beatriz. Gracias, sí. Bueno, ante todo, agradecer sobre todo la invitación al Consello da Cultura para falar nesta casa de Francisco Fernández del Riego, por suposto, non? E a súa colección. E a Inma, despois de todo o elenco que acaba de pasar por aquí, é un pouco complicado pechar isto, que os saibades, non? Pero, bueno, todos coñecemos a figura de Francisco Fernández del Riego, sabemos máis ou menos do que estamos a falar, non? E gústame moito que se traia aquí esta figura, sobre todo porque todos o coñecemos pola historiografía galega dentro do seu ámbito editorial, de recuperación da cultura galega, pero non dentro do ámbito da súa relación coa arte galega, non? A través dos seus escritos durante toda a súa vida, don Paco se dedicou a defender a arte galega identitaria, ademais, sobre todo con relación cos novos, coa arte dos novos, non? Vamos a falar da súa colección. Que pasou? Non son... non se ve. Vale, es que eu estou vendo aquí. Non, pero non se ve, claro. O sea, estaba falando coa pantalla así. Bueno, non pasa nada, total. Non son moi guapa, pero é o que hai. Está... por la pantalla. Porque paso de PowerPoint a PDF. Es por eso. Sí. Ahora sí, estamos. Bueno, sobre todo falo da súa colección. Ima falaba da Pinacoteca Francisco Fernández del Riego. Aquí hai un problema en canto á colección de don Paco, que coñecemos como a colección de don Paco, e a Pinacoteca Francisco Fernández del Riego. E Carlos coñece ben cal é esta duplicidade, non? En realidade. O Museo Francisco Fernández del Riego atópase na Casa Galega da Cultura, non? É un museo que está formado por toda a súa colección artística. O que pasa é que dende o ano 2021 se desliga, por así decirlo, esa colección hacia a Pinacoteca que leva seu nome, que está simplemente a cruzar unha praza moi preto da Casa Galega de Cultura. Quería, como me dixo Inma, que me centrara sobre todo nos artistas do exilio dentro desta colección. É certo que non podo centrarme nun mesmo espacio, que é o espacio de Casa Galega de Cultura, onde está hoxe en día os seus museos, senón que tamén teño que centrarme na Pinacoteca, porque moitas destas obras de referencia de artistas do exilio pasaron para a Pinacoteca precisamente pola exposición que está hoxe en día. Bueno, no ano 1995, don Paco, voulle chamar don Paco, que todo o coñecemos así, vacía a súa casa. Eu penso que isto foi un feito totalmente pioneiro, sobre todo porque está legando en vida toda a súa colección artística, que isto é moi importante. A única condición que dotou para esta doación é que estivera en Casa Galega da Cultura. Casa Galega da Cultura é un edificio que todos coñecemos, e que coñecea moito don Paco, porque xa estaba a Fundación Fermín Penzol no ano 63, que el tamén estivo dirixindo. Bueno, en cuanto á súa colección, podedes ver nesta fotografía que é do Faro de Vigo, que é moi curioso, ali podedes ver precisamente un retratiño no medio da estantería, que é un retratiño de Laseiro, despois imos a velo, a máscara de que falábamos antes, Ángeles, con diversos obxetos. Todos estes obxetos no ano 95 pasan a Casa Galega da Cultura e son 254 pezas, das cales 79 pezas son pezas artísticas. Estas pezas serán máis grandes despois que morra, despois do pasamento de don Paco, porque el legará no seu testamento moitísimas máis pezas.
Curiosamente, se vemos dentro desa colección, podemos facer unha visión física realmente, non? De don Paco a través dos retratos que lles fixeron todos os artistas, dende o ano 33, que é o primeiro de Seoane, hasta o último de Seoane tamén, que é da década dos 70. Non? O que xa nos dá unha visión do papel fundamental ou do papel estreito e íntimo que tiña don Paco cos artistas. Non? Neste caso, ímonos centrar, lóxicamente, como me pediu Inma, nos artistas do exilio. Bueno, podedes ver retratos de Carlos Masido, de Virxilio Blanco, o sea, realmente é toda unha retratística, e non son retratos que haya encargado don Paco, non son retratos que haya pagado él, senón que son retratos que os propios artistas lle facían a don Paco e lle deixaban a él, o sea, eran agasallos, non? Por así decirlo. Con lo cual, aínda que é unha colección moi pequeniña, de feito, a sala de Casa Galega da Cultura é máis pequena que a sala de Castelao do Museo de Pontevedra, Ángeles, todo hai que decilo, non? Si hai certas pezas que teñen bastante relevancia en canto á historiografía e, sobre todo, gustoume moito que Inma se pusera en contacto comigo, non? Porque ten moito que ver coa relación que tivo don Paco co exilio, porque foi o interlocutor en Galicia co exilio, sobre todo argentino, non? Foi o máximo interlocutor, xunto tamén con Valentín Paz Andrade e, lóxicamente, outros, pero o máximo interlocutor con Seoane, non? E isto vai a ser moi importante e vai a verse representado tamén na súa colección. Outro dos aspectos que pareceme moi curioso é que cando don Paco lega a súa colección, esta colección é montada polo propio don Paco. O sea, el é o artífice desa colección, non? Imos a ver, aínda que me centre dentro dos artistas do exilio, teño que dicir que hai obras de Virxilio Blanco, vedes aí Pesquerías, por exemplo, non? Unha vista de Santiago. De feito, esta vista de Santiago, concretamente, esta que vedes aí, é unha vista que foi un dos últimos cadros que pintou Virxilio Blanco e que lle mercou don Paco a razón de irlle pagando a plazos, non? Nunha exposición. Como decía ele, a raíz de 500 pesetas. Iba pouco a pouco. Non? Bueno, dentro, para non perderme, dentro desta maneira de don Paco de facer esa exposición, esta exposición se montou no ano 96 e non se remozou hasta o ano 2021, que isto tamén é moi importante, sabelo. O sea, porque Carlos o sabe, hubo renovacións moi pequenas, que é a cuestión de mantenimento, pero a cuestión de discurso quedou tal cual realmente como don Paco a deixou montada. Non? Podemos ver que Seoane ten un lugar preeminente xunto aos outros renovadores, podemos ver a Colmeiro tamén, a Laseiro, con que lle entraba unha profunda amizade, non? Obras de Colmeiro. Certo é que non son obras punteiras, non? Por así decirlo, pero sí hai certos óleos que son relativamente interesantes. Non? Como os decía, está con motivo da exposición Francisco Fernández del Riego nos Vieiros de Arte Galega, non? Un poquinho esa mirada que tivo del Riego cos artistas se pasou á Pinacoteca, que é un espazo máis museístico, non? Casa Galega da Cultura é un espazo moi mediatizado, polos muros, pola conformación física. Entonces, eu como comisaria pensei, comisaria independente, claro, lóxicamente, todo isto é promovido polo Concello de Vigo, non? Eu pensei que era necesario que tivese un espazo máis museístico, sobre todo para esta exposición. Se aproveitou, sobre todo para encuadrar esas obras que pertenecían sobre todo do exilio, dentro de outra colección, que é a colección municipal de Vigo, que son obras que tamén proceden do exilio, como estamos vendo aí, Papas con brotes, por exemplo, o Parolando, que todas estiveran dentro dun mesmo contexto, e dentro da mirada de don Paco del Riego tamén, que, lóxicamente, é o discurso fundamental dentro desa exposición. Aproveitar a contextualizalo, porque iso era primordial, contextualizar esa relación e, sobre todo, esa relación que tivo cos artistas no exilio. No caso, estaban incluídos, lóxicamente, Seoane tenía un apartado que se titula Diálogos con América, que é un apartado único, porque a relación de don Paco con Seoane foi moi intensa, sobre todo epistolarmente, e o Consello ten un traballo fenomenal para poder acceder, sobre todo, aos seus epistolarios. E o arquivo de don Paco tamén está moi... Podes ver a ida e a volta de cada unha das cartas.
pois está incluído Castelao, está incluído Seoane, tamén está incluída, lóxicamente, Colmeiro, incluso incluín, aínda que Javier di que Laseiro é emigrante, eu penso que é un exiliado cultural tamén, non? Nese sentido, pois tamén incluín, cos artistas no exilio tamén incluí, lóxicamente, a Laseiro. Bueno, con motivo desta exposición se remozou, entonces sabedes que polo menos as paredes xa non son amarillas, que xa son blancas, o cal está moi ben, non? O director do Museo Municipal fixo unha renovación en base ao... Eu aproveiteime un pouquiño tamén de Casa Galega da Cultura e da súa deferencia, non? Que se portou fenomenal para esta exposición de Don Paco, porque eu me levei prácticamente todos os óleos, non deixei ningún. O sea, todos os óleos pa min, non? Eu os levei para a Pinacoteca, pero tamén serviu para remozar esta sala, non? En darlle outro empaque, sobre todo sacar outra obra que tiña Don Paco guardada, que non estaba exposta, non? E que tamén é obra do exilio, non? No caso de, por exemplo, estes papeles de Colmeiro, estes dibuxos de Colmeiro, non? E algúns outros máis. Estes grabados tamén estaban, por exemplo, de Seoane, non? Pero darlle outra mirada, de maneira que os artistas do exilio dentro da colección de Don Paco están presentes na Casa Galega da Cultura por un lado, e están presentes na Pinacoteca que leva o seu nome, además, por outro, non? En dous espacios que están moi pretos un de outros, non? Bueno, Seoane é evidente, xunto con Maside non o vou a tocar, lóxicamente, aínda que estivo autoexiliado, foi unha morte creativa e unha morte non física, pero sí mental, non, para él. Tanto Maside como Torres, falabas de Torres, Ángeles exactamente igual, pasou o mesmo, non? Tanto Maside como Torres, como Seoane, como Colmeiro son os piares, por así decilos, desta colección, non? Entón, voume centrar sobre todo en Seoane e en Colmeiro, porque son os que podemos considerar exiliados políticos, non? O primeiro retrato que atopamos, de feito, Ima me decía como se formou esa colección e se existía obra anterior ao exilio destos artistas. Temos este retrato, que é un retrato que lle fai Seoane no ano 1933, onde xa pon de manifesto a relación que tiñan, non? Foi unha relación moi estreita, aquí en Santiago de Compostela, ambos estaban dentro do que é o Círculo de Nós, non? Na imprenta de Ansel Casal. Este retrato lle fai Seoane xusto no ano 1933. Recordemos que xusto un ano antes Don Paco había sido nomeado secretario xeral do Sultrella. É un pouco un retrato nominativo do seu cargo como do Sultrella, cando vemos que na solapa da chaqueta de Del Riego leva un trísquele, que é realmente o símbolo do Sultrella. A seguinte obra que temos é esta, que é maravillosa, é unha obra do ano 1951, e que hai que entender dentro de dous contextos. O sea, Seoane xa está no exilio, non? De feito, a primeira, cando retoman a relación que Don Paco e Seoane, despois do periplo de Don Paco, tendo que estar obligado a alistarse en contra das súas ideas contra un exército que era para el sublevado, e que era o exército sublevado, para poder salvar a súa vida despois de moito tempo de agocho, pois retoma a relación con Seoane a partir do ano 46, sobre todo, en unha relación epistolar. E ambos teñen o mesmo concepto do que ten que ser a pintura galega, tanto Seoane como Del Riego. Con lo cual, Seoane, dende Galicia, pretende facer unha exposición, a devantida exposición que coñecemos no Centro Galego de Buenos Aires de 1951, donde os coordinadores galegos desa exposición son Don Paco Del Riego e Valentín Paz Andrade, coa axuda de Maside tamén, que tira un pouco a asesoría artística. Despois desta exposición, que realmente non foi un camino de volta do exilio para Galicia, senón foi un camino de ida de Galicia, de artistas galegos para Buenos Aires, todo hai que decir que esta foi a exposición que lle permitiu a Laseiro sair de Galicia, porque foi invitado polo Centro Galego, pois Don Paco termina viaxando, en canto puido, claro, porque sair de aquí non era moi doado, sobre todo tendo en conta que el tivo as súas represalias, non foi depurado políticamente falando, porque, lóxicamente, fixo o que tivo que facer, que foi alistarse voluntariamente, voluntariamente non, cando foi chamado a quintas, todo hai que dicilo. Entón, aproveitar esa ocasión.
pero é certo que estaba viciado e, de feito, estivo na cadea, en Pontevedra. Bueno, cando puido sair de Galicia, saiu no ano 1954, e saiu invitado tamén polo Centro Galego, ali deu unha serie de conferencias, estivo con Seoane, con Colmeiro e con Laseiro en Buenos Aires, e, de feito, estivo dentro bueno, viendo exposiciones, sobre todo, de Seoane. Este cadro eu o poño en correlación xusto con unha carta que lle manda Francisco Fernández del Riego a Seoane, que lle dice: todos quedaron, estou moi contento de haber estado contigo durante tanto tempo, e dice, todos quedaron moi contentos do cadro que me regalaches. Fala dun cadro e fala dun óleo, e dentro da súa colección só hai este óleo, non hai nada máis, con lo cual, dada a fecha, se ponen en correlación. Hoxe falábamos, Carlos, que a importancia de que estas obras estaban chegando no ano 1954 aquí a Galicia, con lo cual é bastante importante. Cando ti querías ver obra de xente de fora, tiñas que ir a xente como Valentín Paz Andrade ou como Don Paco, ou García Sabel. Entón, por iso tamén atrae un poquinho esa importancia que tivo. Despois hai dous gravados que prácticamente todo o papel que existe dentro da colección, gravados, litografías, estas son xilografías, por exemplo, dentro da colección de Don Paco, están dedicados. O cal me dá a entender que, de un xeito ou de outro, tamén son agasallos, aínda que Don Paco, de verdade, o digo, mercou moitísima obra, axudou a moitísimos artistas, sobre todo os que quedaron aquí, en momentos moi difíciles. Estos son dos xilografías, unha de León Felipe, do poeta, e outra de Miguel Hernández. Esta sí, a de León Felipe, estivo exposta en Madrid, nunha exposición que fixo Seoane en Madrid, do ano 67. En cambio, a de Miguel Hernández, lóxicamente, non estivo aquí exposta en España, sino que a expuso en Berlín, inicialmente. De feito, nunha primeira exposición a apartaron, e Seoane pillou bastante cabreo porque habían apartado a cabeza de Miguel Hernández, que non entendía absolutamente por qué. Bueno, están dedicados, uno no ano 72, no caso de León Felipe, e outro no ano 69, no caso de Miguel Hernández. Mirad as fechas. No ano 69, dedicado no ano 72, o sea, dentro dun rango de fechas que non estamos hablando de que estivera dedicado nos anos 80. Bueno, xa non estaba Seoane, entendendo, pero nunha época un poquinho máis de liberdade. Bueno, despois tamén temos esta, tamén está dentro de, bueno, teñen esta, dentro da colección, que tamén está dedicado, se os fixades, para Francisco Fernández del Riego, con amizade de Seoane. Este é moi interesante porque é un debuxo que lle envía Seoane e o pide Piñeiro para a revista Grial, para o número 47 da revista Grial, onde se dedica un homenaxe que é todo un homenaxe a Castelao. El original o recibe del Riego. Xa estamos, lóxicamente, dentro do contexto de Galaxia, desa recuperación da cultura, non só da literatura, sino da cultura en xeral, a través de Galaxia, da revista Grial. Este é un original que enviou Seoane. E rematamos o que sería a etapa de Seoane, non me quero estender, porque eu cando falo moito, Ima, xa che digo, ti avísame. Pois, con este retrato dos anos 70, o que di, lóxicamente, dende ano 1973 hasta os anos 70, pois esa dilatada relación que tiveron ambos. Non só unha relación de amizade, sino unha relación que iba no mesmo senso intelectual. De feito, se falamos de recuperación, pareceme moi curioso unha carta que lle envía del Riego, que vamos a falar sobre todo cando falemos tamén de Castelao. A parte das obras gráficas, hai moitísimos obxetos, aquí hai algunhas pezas que son diseñadas por Seoane, e de feito hai un poema que o podemos ver aí, que está firmado por Rafael Alberti, e é un poema que lle dedica a Luis Seoane. Dentro da obra de Castelao, non sei se o Museo de Pontevedra coñecerá estas estampas, supoño que sí, porque son os expertos en Castelao. Son unhas estampas que foron restauradas precisamente, era unha das teimas para a propia exposición. Son estampas que fixo Castelao, que estaban mal datadas e que estaban mal tituladas, porque esta é a Volta del Che, é unha das primeiras referencias da migración que fai Castelao, e que penso que chegan a Don Paco, non estou segura, pero pola referencia cruzada que chega a Don Paco a través de Prada, tamén, lóxicamente. Tanto esta que é a Volta del Che,
e esta, bueno, son do ano 1908, se presentaron no segundo Salón de Humoristas de Madrid, non? Esta é outra que se titula Matando o tempo, non? Bueno, se vemos esa referencia cruzada, é moi curioso porque xa termino, Ima. É moi curioso porque Seoane lle dice que hai que recuperar e que Prada lle fala de unha serie de dibuxos, non? Entonces, Del Riego le dice: de Prada hai unha chea de tempo que non sei nada. Tamén é certo que eu me volví moi preguizoso para escribir cartas, non? Bueno, fala tamén dos... E lle dice: fíxeche sobre os dibuxos de Castelao de Federico Rivas, pois compre ir recuperando para Galicia todo o que se poda do que andas parecido por aí fora. O sea, esta era unha das grandes teimas de Don Paco e de Luis Seoane, lóxicamente. É unha carta do ano 1978. Supoño que esta tamén entran dentro destas... Bueno, estos son cousas de Castelao, vou moi rápido, e esta máscara que tamén chegou por medio de Tasolas. Colmeiro, xa vou a rematar con Colmeiro, porque senón Ima me vai a matar. Sabedes que sale para o exilio inicialmente en Buenos Aires, despois está en París, pero intermitentemente dende París, Colmeiro pasaba tempadas en Galicia porque non quería desconectarse de Galicia. Esas tempadas que pasaba en Galicia as pasada en casa moitas veces, na etapa corusana, se lle chama, esos meses de brao, as pasaban en casa de Don Paco del Riego, senón dos Álvarez Blázquez tamén, estaban sempre en contacto. Esta obra Feira de San Roque entra dentro dese contexto, desas exposicións que puido facer Colmeiro aquí, bueno, en Vigo, na Sala Velázquez, nesa época de los 50. Remato cuns retratos, sobre todo con este que me parece moi interesante, que é dos anos 60, é un grabado que pertenece á colección Vogue, que fixo tamén Colmeiro, que lle fixo chegar a Don Paco. E dentro de esa relación con Colmeiro, esta litografía que ten dentro da súa colección, que é unha litografía de Picasso, que adquiriu precisamente cando Don Paco viaxou a París, estivo en París con Colmeiro no ano 1953. E, como non, o que son herdeiros do exilio, que neste caso é Elena Colmeiro, a filla de Colmeiro. Remato con Laseiro, non me cortes a cabeza, Inma. Este retrato, que é un retrato dos anos 40, non hai que esquecer que para min é un exiliado cultural, eso está claro, igual que foi Mario Granel, chamamos emigrantes, pero realmente tanto Laseiro como Mario Granel non chegaron á liberdade creativa hasta que non saíron de Galicia. Era totalmente imposible que aquí sacaran toda esa creatividade que tiñan dentro, tanto un como eu. De feito, saíron con referentes años. Pero, bueno, a relación de Laseiro vese nesta obra, por exemplo, Maternidade. Como curiosidade, moitas veces lle pediron a Del Riego que, por favor, cambiara esta obra por outra, e Del Riego se negaba, que decía que vai son ningún concepto. Estas son obras de primeira época, dentro da súa colección, e despois silla unha serie de dibuxos, moitos están relacionados con ilustracións dentro da actividade editorial, que son tamén de Laseiro. E perdoade polo tempo.